Entón, chega a oferta do Compos. Dis, de cabeza ao Compos, cumpres un soño, Borja, ou non? A verdad, Porque joder, sendo de aquí, Ascenso. vendo o Compos, tes visto, joder, eu Segunda fui B. un dos que invadía o campo cando se varon contra a Celta. O amistoso ese aí de Agrois, que, bueno, iba a ver as promocións, fomos a ver bastantes, a maioría fun. Aparte eso, apoiei o playoff, vamos. Ali en Balaídos, contra o Ourense Club de Fútbol. Me acordo me vino na tele, non se podía xuntar máis de 10 personas, éramos 10 colegas vendo tal. E ti sabendo que xa ibas fichar por eles en Claro, segunda B. xa estaba eu dicindo, por favor, segunda vez, por favor. Na tua casa entrenas en salas. E aparte de eso, na túa casa, joder, un equipo histórico. Jo, equipo top. O que máis te gustaba? O sea, meu O teu favorito? xogador preferido, pero de todos, o sea, non do Compos, hablo antes. O sea, maneja absolutamente todo. Cando parece que se para, cando el quere que se pare o partido, para os 22 xogadores. Xogadores top, Miki, Brais Abelenda, Bicho. estaba Primo, Bicho, Buah, Primo. Soto, Era un equipazo, a verdade. Ese Compos Un molaba. Jimmy, Saro,